Ainda ves a discutir. Pensei que xa marcharas e me ibas deixar vivir. Boas noites, Loureiriño! Non debeches quedar quente! Volves un ano máis a terme a miña enfrente! Si te paras a pensalo, xa non eres nin veciña. Botas tanto fora da casa, hasme estar facendo unha sobriña. Que sobriña nin que carallo! Eu ainda son moi noviña! Déixame disfrutar da vida! Eu non quero unha criaturiña! Si non a queres non o sabes. Todo é cousa de probar. Si que eres algo nova, pero tamén lo eras pa follar. Esa tamén o fas ti, así que apúrate a comer, como se entere Susanita, que non vas ter en quen poder. Pouco me importa a min eso. Teñolle máis medo a papá. Pero venme dando igual que eu xa teño unha edad. Perdone, señorito, se me olvidaba con quién hablaba. Manda carallo, neto de Matías, xa ten quen lle limpia a baba. A min a baba limpa má calquera. Pero xa que o comentas, non vos conformades con nada, é difícil tervos contentas. No debe estar usted bien armado. A min o meu tenme contenta. Non sei que con a lle faz pastelas a pataleta. A arma está sempre cargada, e ese non é o problema. Pero si non estás cando chodín, non quedan contentas as nenas. Non fales moi alto, Manuel. A ver se te van a oír. E despois, en vez de pataletas, te van poñer a parir. A París xa me postí, e xa me estou cansando. Vaite dunha vez que me estás quentando. Atrás, señorito, se te suben los caballos. Cala antes que sea tarde, que me chagas o carallo. Pois agora que o di, xa non hai con quen discutir. Xo decía túa nai, valías para arreglar o país. Eu sempre fume papá, así que eso dame igual. Él sempre me defende, ainda que faga algo mal. Pois deixemos xa o tema e marchemos unha vez. A ver se ainda imos cajar por verdad os dous, sabes? Pois entonces vamos alá e deixemos os enfados, recordándolle a esta xente